Ben, bo día, dende o Concello de Outes e a Área de Cultura e Festas. Hoxe viñamos para presentar o que vai ser o festival do ano na nosa ría. O Pampallín leva facéndose agora 24 anos, que é un festival que se enmarca dentro da música alternativa e a tradición, e en concreto este ano apostamos por un cartel potente que aposta pola música profesional e en galego e que nós entendemos que vai ser un cartel e unha oferta cultural moi boa tanto para a veciñanza como para todas aquelas persoas que se queran achegar a disfrutar da música e da tradición no noso concello. Para quen non saiba, o Pampallín é unha tradición que se enmarca dentro das datas dos mallos, que ten unha relación cos mallos non só en Galiza, sino en toda Europa, da fertilidade do agro, só que a nosa variante, o Pampallín de Outes, se basa nun rito de lume. É dicir, os nosos antergos o que facían era preparar uns fachos de palla na noite do 30 de abril e percorrer as agras para chamar pola fertilidade do campo e para ter unha boa colleita durante ese ano, non? Diso falan tamén coplas do Pampallín, unha delas a máis mítica é Pampallín, Pampallán, alomea o meu pan, espigas como carballos e grans como bugallos. Pero isto, sobre todo, servía como unha maneira de celebrar a xuventude do noso concello, non? E isto tamén é un carácter moi importante do Pampallín. É certo que nos últimos anos a tradición quedou nun segundo plano ou nunca se acabou, mellor dito, de recuperar ao 100%, pero este ano imos a tentar facer esa aposta por recuperar a tradición na súa maior extensión, non? É por iso polo que dentro da programación da noite do 30 de abril o Concello organiza o que ven sendo o Rito do Lume, que, dende logo, non vai deixar a ninguén indiferente. Entón, dito isto, temos a sorte, e quero agradecer antes de nada, de contar con unha gran colaboración social. Temos traballando connosco para esta edición do Pampallín a Asociación Cívico-Cultural Terra de Outes, a OCEIP Outes, o IES Poetañón, a ADIS Bismur e a Protección Civil do noso Concello. Nas seguintes semanas iremos dando e desgranando información para que toda a xente poida coñecer a último detalle todas as actividades paralelas deste evento. Tamén anunciaremos o obradoiro para poder facer esos fachos de palla dos que falaba no comezo, pero agora imos dar presentación directamente ao cartel do Pampallín, que o temos aquí. Imos ter a sorte de contar con 3 concertos de música ao vivo, de música profesional en galego, e tamén co Pasarrúas e o espectáculo A Hora do Rito do Lume de Latexo Percusión, que é un grupo de percusión moi potente tamén, non? Evidentemente, temos como actividade paralela no mesmo día, ás 5 da tarde, o Pampallín Miúdo. Imos contar con hinchables, xogos tradicionais, moita música para que esta tradición tamén se pase aos máis pequenos do concello. E, efectivamente, imos ter unha noite intensa de música boa, onde se vai a mesturar, bueno, pois esa tradición, esa xuventude e esa música alternativa, esa música profesional, non? O primeiro artista que encabeza o cartel é Mondra. Como sabedes, Mondra é un artista, un cantareiro, un bailador que ten na súa base musical a música tradicional, pero que a transforma nunha sonoridade moi moderna, non? Dende logo ten un espectáculo e unha posta en escena impresionante, con bailaríns, con músicos de gran recoñecemento e, bueno, efectivamente este ano co espectáculo Folía das Ardentes vai a traernos un moi potente comezo de festa, de festival ao Pampallín, non? No segundo lugar imos contar cos Rapants, que veñen coa máquina del buen rollo. Trátase dun disco divertido, rápido, que fai vibrar a xente e que, dende logo, tamén vai ser un gran concertazo. E imos pechar a noite con Lontreira, que é un grupo que naceu hai pouco, pero que xa vai coñendo un nome importante na escena musical galega e que, bueno, dende logo tamén vai ser un plato forte deste Pampallín, non? 3 grupos musicais potentes que van estar precedidos do Pasarrúas ás 10 da noite
de Latexo Percusión e que mesmamente Latexo Percusión, como dicía, vai acompañar o rito do lume no primeiro pase, non? Digamos que no momento no que remate Mondra temos prevista efectivamente a recuperación desa tradición, da tradición do Pampallín, e justamente vai estar encabezada por Latexo Percusión. En todo caso, eu e dende o Concello convidamos a toda a veciñanza a chegarse non só á noite, sino a todas as actividades que vayamos anunciando alrededor do Pampallín e a todos os visitantes e a todos os galegos e galegas, veciños da ría e de comarcas lindeiras, que non dubiden a chegarse a Outes o 30 de abril, porque vai ser unha grandísima noite para o recordo e dende logo non se poden perder o evento musical do ano na nosa zona.